Bueno, bos días a todos e a todas. Estamos aquí na Final Four de segunda autonómica, neste caso o do cadro feminino, da parte do cadro feminino. Estou con Ricardo Rodríguez e Aitor Vilariño, adestradores do Balomán Casel, a do Pollo Artai. Richie, pola túa parte, non levas co equipo porque non eres o adestrador, imos dicir, oficial deste equipo toda a tempada, pero coñeces moi ben as xogadoras. Como chegades a esta Final Four? Buenos días, antes de nada. Yo creo que llegan muy metidas en el partido, llegan con mucha confianza y con muchas ganas de jugarla. Aitor, no teu caso, un equipo con xogadoras que estiveron anos paradas e un equipo que foi en ascenso durante toda a tempada. Como chegades a esta Final Four? Bos días, ante todo, pois creo que chegamos bastante ben, como ben dis na pregunta, sobre todo nesta segunda volta, fixemos unha gran segunda volta, gañando prácticamente todo. Sí que é certo que agora contra o rival que temos hoxe sufrimos a derrota no partido de ali, que foi un partido bastante complicado. Creo que o progreso do equipo con xogadoras tanto novas como veteranas e como ben dis, xogadores que levan tempo sen xogar, e como lles dicía eu a elas antes de sair a quentar, sois un equipo recén creado. Hemos chegado aquí a Final Four contra equipos que sí que levan varios anos xogando e formando o grupo. Estamos con ganas de xogar a final. Richie, no teu caso, enfrontamentos, imos poñer un pouco a xente en tesitura, os enfrentamentos na tempada, ainda que non estiveches ti, tes moi controlado o equipo. Sí, no me quedó otra que verlos, volver a verlos y volver a verlos. Yo creo que va a ser un partido muy igualado. Lo dicho, un partido se empató, el otro se ganó, pero ellas vienen con una línea ascendente muy buena. Entonces, nosotros vamos a salir a por todas, pero respetando siempre y sabiendo el rival que tenemos enfrente. Aitor, pola túa parte, como vemos este enfrontamento? Primeiro partido da Final Four, os nervios están aquí a flor de pel. Claro, contanos. Pois, creo que para nós é como unha revancha contra elas, porque no partido na casa foi un empate, como se dixen antes, no partido ali en Caselas perdimos, así que, vamos a por todas e a por a vitoria, claro está. Pois nada, como di Aitor, a por todas. Empezamos agora coa primeira semifinal desta Final Four, primeira semifinal autonómica feminina.
Bos días, benvidos ao pabillón Pablo Arbello para a disputa desta primeira semifinal da Final Four da categoría segunda autonómica na súa categoría feminina, onde hoxe se enfrentan o Aispar Balonmán Caselas co Reisa Balonmán Pollo Artai. Comezamos co equipo que xogará de visitante Reisa Pollo Artai. Número 1, Marina de Alfonso. Número 3, Ángela Pérez. Número 4, Candela Casal. Número 5, Antía Fernández. Número 7, Sandra Piñeiro. Número 8, Carlota Castro. Número 9, María Alén. Número 10, Natalia Romero. Número 14, Lara Castro. Número 15, Elizabeth Ortega. Número 17, Aroa Vieitez. Número 18, Nerea Camiña. 33, Miriam Blanco. 97, Tania Pombo. Equipo adestrado por Aitor Vilariño, auxiliado por David Parcero. Por parte do Aispar Balonmán Caselas, número 1, Miriam Barbosa. Número 5, Antía González. Número 7, Noelia Pérez. Número 8, Ana Álvarez. Número 9, Alba Otero. Número 10, Ainhoa Morais. Número 15, Mara Lorenzo. Número 19, Zara Martínez. Número 20, Laura Rodríguez. Número 21, Ainhoa Losada. Número 23, Andrea Gregores. Número 25, Noelia Cabaleiro. Número 26, Susana Méndez. 29, Lorena Fernández. Número 30, Iria Domínguez. Número 36, Iris Estelo. 38, Marta Riplinger. E 41, Aida Suárez. Equipo adestrado por Ricardo Rodríguez e auxiliado por María Isabel Nogueira e Carlos Guzmán. Os árbitros do encontro, señores César Díaz e Ainhoa Rodríguez, auxiliados na mesa, anotador cronometrador José María Arias, Anxo Moreira, delegado federativo Aurelio Barreiro. Sorte os dous equipos. Que tal? Bos días, benvidos novamente a canal de YouTube da Federación Galega de Balonmán para vivir a derradeira das Final Four desta tempada na súa categoría segunda autonómica, tanto masculina como femenina, neste caso turno de mañán para semifinais femeninas, onde se van a enfrontar nesta primeira o Aispar Balonmán Caselas co Reisa Balonmán Pollo Artai. E o meu carón para levar esta retransmisión, Alberto Calviño. Que tal? Bos días, Alberto. Bos días, Alberto, que tal? Bos días a todos os seguidores do balonmán neste fin de tempada, como decía Alberto, para disfrutar deste fin de semana potente que vamos a ter aquí en Bueu con o sector femenino e o sector tamén masculino do ascenso de segunda autonómica. Vamos a empezar esta jornada de mañán cos dous partidos da categoría femenina. Pois sí, dous equipos en busca desa plaza da final que de acceso a ese ascenso a primeira autonómica. Recordamos esa clasificación final na que quedou campeón o Mecalia Atlético Guardés. Sí. O Caselas, que foi o que rematou segundo a 2 puntiños do Mecalia Atlético Guardés. En este caso, Reisa Balonmán Pollo Artai, que foi o derradeiro equipo en entrar. O quinto clasificado, 23 puntos. Moi cerqueña a todos, Alberto, realmente prácticamente en 4 puntos, 5 puntos estaban desde o primeiro hasta o quinto. Bueno, primeiro non, que foi o Mecalia, que foi un poquinho máis de holgura de distancia, pero sí que os 4 equipos que disputan a esta Final Four prácticamente separados por un punto na clasificación final. Sí, dous, ao final unha clasificación que quedou moi apretada, e o mismo que pasou pois na categoría masculina que veremos á tarde, tamén foi clasificación moi apretada e que se tivo prácticamente que dilucidar
na penúltima xornada toda a clasificación para saber quen se metía nestas Final Four. Recordamos, estamos este fin de semana en Bueu, que se converte na capital do balonmán aquí en Galicia, para vivir esta Final Four. Días chuviosos, esperemos que a humidade non... No, o aspecto da pista é excepcional, todas as condicións aquí, vamos, si fora hai un ambiente non propio desta época, pola temperatura e pola chuva, pero aquí dentro se está estupendamente. Mellor que estaremos cando empecen os partidos. Estaba comentando tamén os adestradores dos dous equipos, o dixo Alberto de momentiño que a clasificación final si estiveron moi asustados, pero que dentro, entre estes dous equipos, durante a liga regular, os dous enfrentamentos que tuveron, un foi un empate, outro ganou de 5 goles o Casela. Realmente hasta nos enfrentamentos directos hubo bastante igualdade, así que nos esperemos tamén un partido moi parello no xogo, nas accións, a ver si o que ten máis experiencia, o que veña máis motivado, ou con máis ganas, ou teña máis sorte, acaba despuntando. Empezaos o partido, este empeza co primeiro ataque por parte do Balonmán Pollo Artai. Esa posicións defensivas o Balonmán Caselas, que empeza con unha defensa 6-0. Aí está Aroa querendo percutir esa primeira penetración, sacando o primeiro golpe franco, esa primeira línea do Artai, con María, con Aroa e con Sandra, que quen recibe aí no lateral dereito, iniciando 2 para 2. Aroa buscando esa penetración. Golpe franco. Ben roubada ese balón en última instancia aí pola xogadora do Caselas. Todo diestros na primeira liña do Pollo. María nuevamente con Aroa, que da o balón atrás. Vai a iniciar un novo ataque. En pasivos sinalan pasivos colexiados. Sandra, María acaba lanzando e detén. Primeira parada de Miriam. Primeira acción defensiva, perde o balón. Foise pola banda e recupera o balón en ataque. O balón Pollo Artai Reisa. Saca un curto, vai Sandra a facer o apoio. Sacan o balón para xogar en primeira liña. Parado de momento un poqueño o xogo, está tendo máis eficacia o xogo defensivo do Balonmán Caselas. Estánse mostrando de momento máis eficaces na defensa que no ataque o Pollo. Sandra entra con forza, ahora sí consigue superar e lanza fora. Pena, Sao tiña un lanzamento claro depois de entrada con moita forza entre 2 e 3, pero non conseguiu acertar coa puntería, atacándose a primeiro ataque despois de 1 minuto 40, primeiro ataque para o Balonmán Caselas. E tamén repite sistema defensivo o Pollo con un 6-0, con bastante mobilidade tamén, moito contacto no pivote. Xa se nota aí. Moi forte aí, boa envergadura. Moita envergadura. Hai que defender aí, está recibindo efectivamente a pivote, conseguindo o primeiro gol. Primeiro gol para Noelia. Gol de Noelia. Inaugurando el marcador. O seu primeiro gol aí do Balonmán Caselas. A ver si todo apunta a intención pola mobilidade que ten o pivote, de que nisto se basa o xogo de Caselas. Está atacando o Balón Pollo. Circulación un poquinho lenta. Sandra recibe, encara, consigue, sinalaron. Falta un ataque no bloqueo. Conseguir irse ben, ese cambio de ritmo que fixera Sandra con esa trayectoria cara ao centro desde o lateral dereito. Xogadora diestra que está xogando o lateral dereito, pero que, bueno, tanto entra con forza directa como fai trayectorias ao centro. Pois inicia de novo o xogo. O Balonmán Caselas buscando esa primeira penetración aí, ben defendido pola defensa do equipo de Pollo. Desde na pivote en Noelia, como atrae o que se move o que consigue traer a defensa cara a ela. Penetración pola dereita. Moi cerrado ese lanzamento, primeira parada para a porteira do Balonmán Pollo. A primeira parada de Tania. Sandra no centro, no, foi simplemente circunstancia do xogo, recupera esa posición no lateral dereito. Ben, a penetración buscaba cara ao lado dereito, non conseguiu conectar co seu extremo aí con Antía. Perdón. Siguen con Antía, Sí. Siguen en primeira línea con Sandra, María e Aroa.
Aí vai Sandra desde o ben centro. ese mago Aroa, Ahora o balón a dereita, erro aí ahora na recepción de Antía. Non foi moi preciso tampouco o pase, foi un pouquiño para dentro da liña de 6 metros. Venga, o Caselas en bote, ben parada aí por Miriam. Sí. Deténdose a esta primeira oleada do ataque. Do ese dese impacto contra o Chan, me parece que dou directamente co cóbado, iso te queda aí tremendo un segundos. Iniciando Caselas, pasos. Sí, estaba buscando pivote, quedouse sin apoyo, quedouse sin pase. Claramente iba a buscar un pase a línea de 6 metros. Sandra Sá, finta, lanzamento, blocaje. Que ben ese blocaxe. Boa acción defensiva. Quería correr xa o Caselas. Quedase sin bote, sin pases. Ahora sí, consigue irse. Antía, lanza, recupera o balón Caselas. Forte defensa ahora que está facendo. Boa parada ahora, sí. Outra parada, dúas paradas seguidas de Tania Pombo. Neses dous envites do equipo de Caselas. Casi 5 minutos, 1-0. Muy poco se está moviendo o marcador. Está vendo máis eficacia defensiva que ofensiva. Hubo tamén bastantes erros técnicos en pases, pasos e pases mal dados. Con calma ahora este novo ataque do Reis a balonmano Pollo Artai. Sae o extremo, chega o balón a estando no lateral dereito, recibe, pasa rápido o extremo e nada. Lástima ese lanzamento de Antía que non atopou o arco. Foiselle. Defendido por Miriam. Difícil con pouco ángulo, erro de pase outra vez, de centro ao lateral esquerdo. Parece que está sendo que son difíciles de recepcionar moitas veces. Pois aquí quen aplaque primeiro os nervos vai a ser o que o que consiga levar o premio, É que está, vamos, parece que saíron os dous equipos atenazados en ataque. En defensa parece que están un poquinho máis centrados, pero en ataque sí que falta precisión no pase nos dous equipos. María, Sandra. Balón ao lado dereito nuevamente o extremo, vai a sacar 7 metros nesa acción defensiva de Mara. Acción positiva que saca en este caso o extremo dereito do ataque do balonmán do Pollo Artai. Vai a lanzar María Alén. Primeiro lanzamento anota. Primeiro lanzamento de 7 metros. Primeira anotación para o primeiro empate aparte do inicial. 1-1 despois de 6 minutos e medio. Atacándose a Caselas moi encima da erro de recepción. Novo recepción e perda outra vez de balonmán Caselas. Moi encima estaban os xogadores atacando sobre a defensa. Ahora conseguirse, unha cinta de brazo, pero sinala o colexiado, golpe franco. Aroa é que está tendo, Aroa e Sandra son as que están asumindo máis en ataque do balonmán Caselas as accións ofensivas e a iniciativa no ataque, tanto entrada a fintar ou entrada para lanzamento ou pase. Son as xogadoras máis verticais, neste caso do Artai. Lanzamento de María dende fora. Blocaxe. Nova blocaxe defensiva. Segunda que levamos nestes 7 minutos. Recupera o balón en ataque o Pollo. Sandra ahora iniciando xogada desde o centro con Aroa no lateral dereito. Boa acción defensiva, introducindo esa acción, xogo pasivo, sinal os colexiados, volve o balón hasta o extremo. Outra parada de Miriam. A segunda parada de Miriam, insistindo moito nesas circulacións de esquerda a dereita ao Artai. De momento todos os lanzamentos están sendo desde a posición central hasta o extremo dereito, sobre todo por pases. Casi todos desde Sandra directamente, o do lateral dereito desde o centro hasta o extremo dereito. Ahora parece que un poquinho máis, no, retrocede tamén a defensa do Pollo ante o ataque do Caselas. Aí a defensa de Miriam sobre a central do Caselas, ven buscando esa penetración, habilitando cara ao pivote que ten unha forza. Pero aí hubo un erro de coordinación entre os desplazamentos, foron a trayectorias que se foron a encontrar o pivote e a lateral esquerdo. Aí, vamos, hubo unha aglomeración de xogadores que acabaron todas chocando. Ven ahora o lanzamento, blocaxe tamén, primeiro blocaxe defensivo por parte, pareceme que foi de María. De María, sí. Blocaxe foi de María Alén. Voy a poñer en xogo
o balón, Sao ten en xogo o Balomán Caselas, lanzamento exterior, nova parada para Tania. Lanzamento de Susana, sí, a pero parada fácil, de Tania. fácil o lanzamento desde 9-10 metros casi, pero a un pase salto estaba ben situada Tania e conseguiu bloquearlo fácilmente. Movendo Arsa máis rápido, Sandra, cambio de dirección e golpe franco. Por ahora o balón en xogo Miriam desde a posición de pivote. Sandra recupera a súa posición. Tamén Aroa no centro. Sandra quedou aí o balón atrás apoiándose no extremo dereito, que ven buscando esa penetración. Sí, ¡Qué gol! Antía, primeiro gol de Antía despois de varios intentos que leva. Hasta ahora sacou con positivo os lanzamentos de 7 metros. Sinala o colexiado. Golpe franco, parece inicialmente. Primeira sanción disciplinaria, primeira exclusión. 2 minutos para Elizabeth. Primeira sanción disciplinaria. Por esa defensa ante a entrada con forza desde a primeira liña do Balomán Caselas. Primeiro ataque entón en superioridade. A ver como responden defensivamente o equipo de Pollo. En principio con un poquinho máis de disuasións desde a parte do central. Chega o balón extremo, movimento, circulación. Casi se anticipa aí. Sí. Miriam. Están respondendo con máis profundidade defensiva, anticipándose a recepcións para que non puedan pensar e non fagan un ataque fácil. Acaba aí ben a falta ahora de Sandra nesa trayectoria de cara ao centro que tentaba aí Zara. Ya que está iniciando prácticamente todas as accións de ataque, Zara o ven para buscar un pase ao pivote. O iniciar ahora sí, novo gol. Susana consigue aproveitar a prioridade e entrar hasta 6 metros e anotar. Empate a 2. Despois de 10 minutos está sendo un baixo tanteo. Aproveitanse, fíjate como cambia a defensa ahora, aproveitando o ataque en inferioridade por parte do Caselas. Están facendo unha defensa mixta prácticamente con a defensora, con Aida sobre Sandra, defendendo hasta medio campo. Sandra indicando que asa xogo, que se abran os xogadores, seguramente. Que bo este pase a espalda. Hoy vaya parada novamente de Miriam. Esta ten mérito. Nese lanzamento de Antía. Foi boa acción. Ben o xogo sin balón de Antía. Ven Aida, queda o balón a Miriam, quere correr o Artai, aí está Sandra na contra, por enriba do arco. Encheuse de balón. Foise por riba cando tiña todo claro, un para cero, ataque para porteira, moi boa acción defensiva tamén, que recordemos que sigue en inferioridade do Balomán Pollo e aínda así está tendo máis eficacia defensiva. Agora sí que se foi, chega o balón hasta extremo. E outra parada novamente de Tania. Quinta parada xa de Tania. Mantendo ao seu equipo no partido. Sí, neste caso a acción de Antía no lanzamento non foi eficaz para o espazo que tiña. Recuperada esa igualdade na pista, ven María Alén. No punto dos pasos. Pois mira, nin no punto, collidos. Quedouse, esperaba o contacto, non hubo ese tal contacto, non dou paso adiante o defensor do Caselas e quedouse co balón colgada en 7 metros sin ter liña de pase. Atacando Zara, que inicia todas as accións, sobre todo con Aida, chega o balón ao extremo. Balón ao pau. Impacta no longueiro, bota no chan, pero non consigue sobrepasar a liña de gol, non se anota. O lanzamento aí de Mara. Atacando de novo o equipo de Pollo, lanzamento de María dende fora, nada, non atopa o arco. Moi rápido, non hubo xogo combinativo, non hubo nada, chegar tempo morto que pide neste caso. Tempo morto que solicita o adestrador do Balonmán Caselas. Imos a escoitalo. Parece que temos problemas aí co micro do adestrador. Seguimos, que está bien. Ahora. Que nos gane la posición. Estamos o de Artai. Para dos en los exteriores. En el centro nos están cerrando y nos están machacando. A partir de ahí, si no hay nada, empezamos a continuar la fijación de Aida, fijación de Susi para Antía.
Pois aí escoitábamos un poquinho cruzadas as dúas, Sí. os dous adestradores. Bueno, pero Podemos creo que os dous creo que insistieron no mesmo, están insistindo en máis movemento de balón, unha circulación máis clara, máis tranquilo. Para conseguilo, creo que polo menos no ataque do Caselas teñen que separarse da defensa, están movendo o balón moi cerca da defensa do Pollo, o cal permite as intercepcións de balón, a man rápida que pode haber o corta. No caso do Pollo, o ataque sigue un poquinho máis fluido, están xogando un poquinho máis atrás, pero están tendo menos eficacia no lanzamento. Que ven a penetración, atopou a Calle. Ahora sí, Zara. O gol de Zara. Primeiro gol fácil. Entrada directa, non fixo nin finta, non hubo apoio nun pase, entrada directa. Ataca xa o Balomán Reis apoio Artai. Atacando de novo o equipo de Pollo. Vale. Recibiendo de nuevo Sandra, sacando a María en cruce. Mira, Trayectoria longa. Un pequeno cambio defensivo no Caselas. Ahora sí que está vendo unha... Mírase na primeira liña, os tres centrais, prácticamente, o sea, que está co pivote, están prácticamente en 9 metros. Non estaba a defensa tan atrás como empezou o partido. Hai unha que sí, prestando atención aos desplazamentos do pivote, pero o resto prácticamente están facendo o que facen agora. Esa posición que ocupan en 9 metros, en canto hai unha circulación para o lanzamento, pois máis eficacia na defensiva, ou ben para facer o bloquease como agora, ou deter a xogadora un golpe franco. Sandra entra con forza, ahora sí. Coa porteira, sí, pero vai a haber exclusión por ese... Sí, hubo contacto. Contacto por detrás de Mara. Bo premio para esta acción ofensiva. Gol, saca unha exclusión, primeira exclusión tamén para o Balomán Caselas. Xogadora para Mara, como veis, é unha exclusión, empate a todo, empate a exclusións, empate a goles, non levo a conta exacta, pero casi seguro tamén empate a erros, como este que acaba de cometer, novo erro de pase a prácticamente 3 metros. Pois sí, apuntabas a ese empate a erros e efectivamente estaban empatadas. 2 erros cada equipo, ahora o terceiro usado do equipo de Caselas, que ven aí a finta de Aroa, como ven a Xuda. Antía, expeditiva. Sí. Boa acción defensiva, rapidísima de pernas para chegar ao apoio da compañeira. Recordamos que están defendendo con unha menas, ese apoio foi moi importante, base soa directamente Aroa para a portería. Buscaba Sandra asistir a súa compañera no lado dereito, pero ben apareceu aí a Amanda, defensora de Caselas, a man de Lorena. Ven ahora dende o extremo, lanzamento de Ángela, que se atopa co Pau. Sí. Boa ganada, a ver, estaban atacando cunha máis, ganouse a posición con bastante comodidade. Ao final o lanzamento, ainda que con boas condicións, non conseguiu acertar, levando o balón hasta malla a portería. Atacando xa, ahora de dereita a esquerda, cambio de dirección, lanza desde o centro, nova parada de Tania Pombo. Quinta parada que leva. Neste caso sí que a acción do xogo na que está ganando claramente o Pollo ao Caselas. Sandra con velocidade, chega o balón hasta extremo. Que ven, que ven. Ahora sí. Vaya transformación maravillosa de Antía Fernández. Ahora sí, mirouse con máis ángulo, non tivo que forzar un lanzamento rectificado, virou a saída da porteira, lanzou un tiro frouxiño, unha vaselina que entrou lentamente con eficacia na portería. 3-4, vai ganando, ponse por diante o Balomán Pollo. Aida, deixando que se desdoble a súa compañera o pivote. Balón de Susana, vai dende a esquina ahora, lanzamento, outra parada de Tania. A lanzamento de Antía, collei os dos últimos lanzamentos. Os dos últimos lanzamentos. Parada de Tania, buscando unha nova transición rápida o Balomán Reis apoia Artai. Sandra dende o centro, boa finta. Atopouse con Miriam, pero saca un 7 metros aí Sandra nesa penetración. Trayectoria para o lado dereito, sendo diestra, seu punto forte, chega apenas a medio metro da defensora, fai un cambio moi forte de apoio, esa fortaleza que ten de tren inferior, fai un cambio de dirección ao seu punto débil e quedase colgada a defensora. Lanzamento 7 metros claro. Sale Ainhoa Losada, baixo paus, lanzamento de María Len, o gol de María. Novo gol de María Len, o segundo de penalti, poñéndose o equipo 2 arriba. Xa recuperou a xogadora excluída do equipo de Caselas, o Aispar Balomán Caselas. Aida dende o centro, balón cara ao lado dereito a Susana.
Quedouse aí colgada Susana. Sí, por la profundidad de ahora defensiva, por las disuasións que está facendo. Ahora Que foi ven Aida e outra vez Tania. Saca o balón en contraataque rapidísimo, non consigue contratar correctamente Sandra. Unha pena ese lanzamento. Unha pena esa saída rápida de contraataque. Está siendo una xogadora del partido, Tania. Sí, cogiendo protagonismo total ahora Tania. Estos 16 minutos, posiblemente es esa a xogadora máis destacada. Aida, balón a esquina. Vais a atrever no lanzamento. E outra parada de Tania Pombo. Oitava parada de Tania. Clave en manter a súa portería só con Danteo desfavorable de 3 goles nun partido de tan pouco, tan bagase tan baixo, tan curto nos dous equipos. Marcando Aroa ahora, xogada dende o centro do equipo do Pollo Artai. Defensa atrás outra vez por parte do Caselas, xogando con comodidade a primeira liña. Non pudo chegar o balón hasta o exterior. Pasos. Bote doble, sinalou doble. Nova perda de balón, saca rápido contraataque o Balomán Caselas. Ben, continuou, vaya vaselina. Vaya vaselina, baixou con Neves a vaselina de Noelia. Bogó la contra aí ahora do Aispar Balomán Caselas. La primeira oleada directamente. Iniciando ataque de novo. Ángela con Aroa. Retorna ao seu sitio aí Lara no lateral esquerdo do ataque do Artai. Que ben Aroa, como cambiou a dirección, como cambiou o ritmo de lanzamento. Nova parada para Miriam. Quinta parada xa de Miriam tamén. Nese lanzamento de Aroa. Iniciando de novo ataque o equipo de Caselas. Dende o centro buscando lanzamento, petoulla Madeira con ahora sí anota o extremo. Ahora conseguiu o gol. Ainhoa Morais desde o extremo dereito despois de recuperar ese reseite do balón que impactara no pau despois do lanzamento da súa compañeira. 5-5. Ven buscando ahora Aroa. Quedaba aí, buscaba Ángela, non atopou. E outra perda outra vez, a ver se recupera, 2 de conta, menos mal que reaccionou rápido Antía e que conseguiu coller ese balón que xa se escapaba despois de reaccionalo de forma incorrecta, quedouse sin poder adaptarlo. Nova erro, no pase, pide calma desde o centro Antía que ben habilitou a súa pivote nese 2-2 o gol de Noelia. 3 goles que levas a Noelia, os 2 últimos de ataque. As anticipados ao principio que iba a ser unha xogadora protagonista no ataque, deixaron de buscala. As primeiras accións foron clarísimas a buscar a súa posición ou a aproveitarse de canto cerraba a defensa para entrar e agora volve a coller protagonismo despois de prácticamente 12 minutos sin un pase a liña de 6 metros. 6-5 por recuperar o líder, o liderado no marcador, o Aispar Balomán Caselas. E atacando Pollo, Sandra desde o lateral dereito. Que ben Lara buscando esa trayectoria longa, pero anticipouse moi ben no impar aí a exterior. A ese posible pase de Aroa. Aroa, balón cara ao extremo. Antía. Consigue domarlo Antía, balón cara Sandra, moi precipitado, conseguiu zafarse Sandra, buscaba o lanzamento, vai a sacar 7 metros. Sí. Outra vez Sandra nesa penetración. Con muitísima forza entra Sandra. 2 minutos tamén. Ahora para a xogadora número 5, para Antía. Non, para Andrea. Non, está sinalándolle. Primeiro entre elas teñen a Julio de quen se iba, pero non, sinalou a coleseada para Antía. Primeira exclusión para Antía, segunda exclusión para o Balomán Caselas. Vai María, outro penalti, outro gol de María, 3-3 de momento de María Len. Poñendo 6-5 no electrónico. Iniciando ataque de novo o equipo en inferioridade. Aispar Balomán Caselas. 6-6 no marcador, 20 minutos. Seguimos coa igualdade en prácticamente todo, excepto as accións defensivas das porteiras. Pon en balón en xogo xa Balomán Caselas, quere pasar co pivote. Asistir que ven a defensa do equipo de Artai. Pon calma Sandra, que non miraba claro ese ataque.
tampouco é presa que teñen que ordear ben o xogo para aproveitar esta superioridade. Hai cambio ofensivo, primeira vez. Candela ahora, Sí, ao primeiro lado cambio. dereito do equipo do Balonmán Artai. Sandra dentro do centro, Aroa no lateral dereito, e Lara no lado esquerdo, que quen recibe buscando esa Cambio de dirección. superioridade. Aí Sandra, Y esa tocou. outra penetración, outro gol, e vai a sacar outra Sí, tocou unha man clarísimo. Na cara. exclusión. Tocou e hubo impacto na cara. Neste caso a Lorena. Pois novo gol de Sandra. Sandra. Para poñer o 6-7, volve a recuperar o Balonmán Pollo Artai esta ventaxa no marcador, e ahora sí que con clarísima ventaxa defensiva. Ataque 4 contra 6, aí en maior profundidade na defensa do Balonmán Pollo. Sae Noelia, que habitualmente xoga no pivote, sae a dar apoio ás súas xogadoras para ter continuidade na primeira liña. Oye, ese pase casi se vai. Están xogando, ahora sí recupera Noelia e consiga anotar. Unha bomba de baloncesto, Desde o extremo, non é a súa posición, supoño que evidentemente terá que facer este lanzamento en moitas ocasións pola súa xogo en 6 metros, pero vamos, non era a súa posición habitual. Que ben Aroa, vaya parada ahora de Miriam. Nesa penetración de Aroa. Pero fantástica aí a porteira do Caselas. De mérito esta acción, tendo en conta que están cunha doble inferioridade. Ven agora a acción da porteira, atacando xa con máis velocidade. Que ben se levantou, que sorpresivo ese lanzamento de Antía. Sacando un gol. Moi importante, con unha defensa que a supera en número, e aínda así conseguiu chegar a unha zona de eficaz de lanzamento e anotar. Pois está sacando a inferioridade do Caselas con un 0-2, perdón, con un 2-0 a favor. Empezou por debaixo no marcador, está por riba xa. Que ven ahora Lara. Que potencia tamén de Lara aí, conseguindo o seu gol. Aproveitando todavía a inferioridade do equipo de Caselas. 8-8 no electrónico. Despois dese arreón do Artai, recuperouse o Caselas, vai a recuperar esa xogadora excluída a segunda. Para iniciar un ataque, María nuevamente levantándose. Casi recupera, estuvo a punto de coller o seu propio reseite, sabía que o balón tocara na portería de Sonos aí para manter a posesión do balón, con saque de banda polo lado dereito do ataque do Balonmán Caselas. Balón en xogo xa. Aí Antía nuevamente dentro do centro, vai outra vez Antía en bote, vai a quererse levantar. Tirando dese recurso, Antía de chegar na aproximación e levantarse. Aí aviso de pasivo para o equipo de Caselas. Poniendo balón en movimiento. Ahí está Susana recibiendo a su compañero. Susana, agótanse ellos pases. Hay que lanzarse, ten que lanzar. Sí. Lanzó e gol. Novo gol de Antía. Outra vez outro gol de Antía. Que xa estaban en xogo pasivo. Eficaz ese lanzamento e no momento oportuno. Pouco máis de 5 minutos para rematar. 9-8 vai ganando o Balonmán Caselas, pero está vendo... non hai un dominio claro no marcador neste primeiro tempo. Defensa atrás. Sandra con Lara, que ven ese cambio de ritmo y de dirección de Lara, el golazo de Lara. Segundo gol teño notado de Lara. Sí. Os dous nestes últimos minutos tamén. Levántase de novo agora, si toca Tania. Parada, notamos parada para Tania. Novena de Tania en ese lanzamiento de Antía. Ataques a Sandra no centro, se leva varios ataques que colleu esta posición central. 2 para 2, buscabas esa penetración, Dio Colexiado, que non hai nada. Non hai nada, soltou o balón con claridade, recuperou a posición defensiva. Ui, este pase difícil. Moi difícil, outra perda de balón da Dispar Balonmán Caselas, quedou o balón a Tania. Pasouse mirar, iba correndo, pendente do bote, lanzou o balón con moita forza por riba da zona na que podía collelo a súa compañeira. Novos cambios tamén para o ataque no Balonmán Pollo Artai. Sai a xogar agora Natalia na lateral dereito. Non participara de momento no xogo. Seguimos con Lara no lateral esquerdo, Sandra no centro. Hubo cambio tamén no extremo dereito e o resto mantense. Indica xogada
Sandra, de momento Sogo parado, empezan ahora con cambio de ritmo. Erro no pase, pero consigue recuperar o balón. O Balomán Pollo. Sandra fai unha finta de brazo, quedase colgada da defensora de Susana, que engancha para ben, golpe franco. Ahora un poquinho máis de presión no ataque. Lara vaise cunha finta. A la trayectoria desde o lateral de aí tocar ao centro. Hai contacto, finta de brazo, pero consiguen detela, brocala. Perde o balón. Perde outra vez do equipo do Pollo Artai. E a quinta perda. Oi, vaya potencia de Antía, vaya gol de Antía que vai a sacar tamén unha exclusión aí ahora para Candela. Vemos aí na repetición qué potencia, cómo leva aí esa tarascada e cómo consigue equilibrarse para conseguir o gol aí a Antía, xogadora do Eispar Balomán Caselas. Poniendo por diante nuevamente un gol por riba o Balomán Caselas. Otra vez otra defensa mixta en esta superioridad del equipo de Caselas sobre Sandra Piñeiro. Quedase sin pases e sin bote. No está reaccionando, non se dan conta de que ahora se recupera unha xogadora, pero ainda así siguen en inferioridade. Finta, trata de entrar, golpe franco, provoca golpe franco, por lo menos manteñen a recuperación, manteñen a posesión do balón. Natalia, que aquí está ahora xogando con... Recupera Natalia, lanza e parada para Miriam. Séptima parada xa, están as dúas porteiras. Sí. Dando do de peito, 9 do lado do Pollo Artai, 7 do lado de Caselas. Protagonistas do partido absolutas nos dous equipos. Iniciando outro ataque de dereita a esquerda agora. Buscando Aroa esa penetración, vai a haber 2 minutos por ese agarrón do brazo que entenden os colexiados. Susana. Exclusión de Susana e a cuarta para Balomán Caselas. Repartidas, non hai ninguna xogadora con dúas, pero sí. Antía, Mara, Susana, Lorena, exclusión para cada unha. E siguen coa defensa desapersionante. O Aroa buscaba penetración sacando 7 metros por esa defensa interior agora de Andrea. Cambio na portería e tamén a lanzadora, claro. Cambio de protagonistas. Salta Ainhoa a pista, salta María Alén a pista para un nuevo duelo. María cogiendo. Vuelve a anotar. Carrerilla y anotando nuevamente. Cuarto gol de María o cuarto de penalti. Eficacia absoluta tamén. Erro ahí, claro, es que apoyo balón, son dobles. Y mira, Sandra rápido sacando gol. Inteligente aquí Sandra. Esa acción de dobles, ese 2 de conta do erro de Noelia no saque, colleu rápido o balón que estaba por esa zona, non pensou, lanzou a portería non estaba na súa posición, estaban facendo o cambio de porteira despois do lanzamento de 7 metros e novo gol para o Pollo Artai que axuda a ponerse por diante a menos de 2 minutos para acabar esta primeira parte. Buscando ese 2 para 2, vaya defensa, vaya bravas, que intensidade elevan unha e a outra. Queixase Noelia desa fortaleza defensiva. Sai o extremo para circular o balón, lanzamento. E outra vez aparece Tania Pombo, 10ª parada de Tania, ahora lanzamento de Alba Otero. Resta pouquiño máis de 1 minuto para chegar ao Ecuador deste primeiro acto. E igualado como esperábamos, despois do que comentamos do que pasou na regular e nas súas posicións no final. Sandra con Lara. Que ben Lara, vaya cambio de dirección nuevamente Lara sacando otra vez 7 metros. Que ben está actuando Lara neses cambios de dirección e de ritmo, desequilibrando a defensa. El novo lanzamento para María Alén. Lanzamento de María, superando otra vez. Quinto gol de María, quinto de penalti. Poniendo 10-12. Ventaja de 2. Rapidez ahora para sacar, queda pouco tempo. O Balomán Caselas dalle velocidade ao xogo. Oi, que ben chegou unha axuda. Que ben chegou unha axuda, quería sacar a contra. O erro ahora do equipo de Pollo. Balón hasta o extremo. Equivocouse aí, creo que iba máis. Si sigue a carreira polo lado exterior, chegaría seguramente en posición para lanzar con ventaja sobre a defensora. 5 segundos, ahí está Antía, vais a levantar Antía.
no último momento ese gol de Antía. Recibe o balón, lanzamento desde 9 metros. Espera que estaban protestando dende Caselas que había unha xogadora de máis na pista do Pollo Airtime, pero ainda así o gol é totalmente válido por parte do Caselas, o gol de Antía, que ben se levantou como conseguiu superar a... Pero está tempo parado, falta de un segundo, o gol non subiu o marcador aínda, e temos os goles xeados na mesa de notas cronómetradores. A ver que se decide. No primeiro tempo non rematou, no cronómetro falta un segundo a espera da decisión que se tome ahora. Sí, a ver que deciden. Hai un momento burocrático entre os colexiados e o delegado federativo. E a ver que decisión toman. O Pollo abandona xa o terreo, vaise para o vestiario, o tempo ainda non rematou, non marca 30, a ver que decisión se toma. O Balomán Caselas ainda sigue aquí no seu banquiño, xa empezan a circular cara aos vestiarios. A ver, que podemos decir de como queda. Estamos pendente que se chega aos 30 minutos oficiais no marcador e temos pendentes este gol final, a ver se sube ou non sube o marcador. Pues aí hai consulta burocrática, creo que xa se dá por rematado sí. O primeiro tempo. Deixamos aí aos colexiados con esas consultas co delegado federativo. Nos imos a tomar uns intres de descanso e volvemos nun momentiño. Ata agora. Hasta ahora.
retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Oh yeah, we want retribution. Yeah, we ran out of patience. Boil up with the cold hard hatred. I can feel the vibration. Feet in the streets, it's a new sensation. I wanna break faces on the pavement. I wanna make greatness look complacent. Adrenaline awakened, I can taste it. We can make an impact, grab and then take it. Like a disease, bring them to their knees. Take for their disease. Just like a weed, spread into the streets. It's time to make them bleed. 'Cause we just want retribution. Let's go light up the darkness. Make true of an empty promise. Flip cards into weak and harmless. Take to the streets and turn them to a mosh pit. Bueno, estamos aquí no descanso desta primeira semifinal moi igualada de segunda autonómica feminina. Estou aquí con Santi Picallo, bueno, Bomba. Bomba, contame un pouquiño porque fai nada xogastedes a fase de ascenso en a casa, en Pollo. Que se sinto xogar iso así? Pues una alegría enorme. O sea, yo creo que lo primero, resaltar el esfuerzo que ha hecho el club, porque para el club ha sido un esfuerzo titánico, y sobre todo a gente como, nuestra presidenta, David Parcel, y el tema también voluntarios, han estado ahí todo el fin de semana para que nosotros podamos disfrutar de ascenso, que era mi primera experiencia, como así decirlo, en casa, pues una fase, ya la tengo jugada pero fuera, y nada, chapó por ellos. Yo creo que es lo primero que hay que resaltar de esto. Pois moi ben, Santi. O equipo, imos falar un pouco do equipo senior feminino, un equipo de nova creación, porque realmente o que falábamos ao principio, rapazas que deixaron de xogar moitos anos e volveron. Primeiro ano e primeira Final Four xa, pero isto é increíble. Sí, a las chicas hay que darle un mérito enorme. Como bien dices tú, o sea, un equipo recién creado de cero, han también puesto muchos esfuerzos en buscar gente, en la creación del equipo básicamente, y la verdad es que primer año ya que se metan en la Final Four y opten ahora mismo un ascenso a primera autonómica, chapó por ellas. Chapó de chegar en Cher, isto é maravilloso. E agora nada, imos falar un pouquiño do Cisne, porque claro, sodes filial do Cisne. O Cisne hoxe xógase o obxectivo da tempada, partido importantísimo ante Guadalajara. Sí, tal cual. El Cisne, ya primero, el primer objetivo yo creo que ya está cumplido, que era básicamente la salvación, que tal y como estaba ahora un poco el asunto, era importante cerrarlo cuanto antes. Y ahora sí, un partido a Caro Cruz contra el líder de la categoría, que ya viene recién ascendido, pero hay que pelearlo igual. Vendrán con sus objetivos de querer acabar bien, con buen sabor de boca la temporada. Y nada, partido que yo creo que es para que mañana, hoy esté todo el mundo en Municipal reventando, y ojalá que cumplamos nuestro objetivo de meternos en un playoff y poder disfrutar de un playoff otro año más. Pois nada, desde aquí tamén lle deseixamos moitísima sorte ao Cisne no partido tan importante desta tarde, e deixamos coa segunda parte desta semifinal de segunda autonómica feminina. Pois estamos xa de volta nos nosos postos aquí no lugar de comentaristas para seguir levándoos a emoción do partido desta primeira semifinal da parte feminina. Recordamos ao descanso ese gol final que non subirá cando cortáramos a transmisión, ese 11-12 que campea no electrónico. Coa Ispar Balomán Castelas 11, Reisa Balomán Pollo Artai 12. Con todo por decidir, onde recordamos, Calvi, esa primeira mitade onde as dúas porteiras estiveron brilando máis, sobre todo na parte do Pollo Artai. Sí.
que foi o máis destacable desta primeira parte. Bueno, o primeiro decir é igualdade prácticamente absoluta entre os dos equipos. Sabemos no tanto o marcador en accións de xogos, pero sí, realmente os xogadores do partido foron as porteiras. A caso de Tania, espectacular, 10 paradas neste primeiro tempo. Miriam, que se acercou tamén á parte final, quedouse en 6, teño notadas, pero participación importantísima das porteras. Tendo en conta a cantidade de perdas de balón que houbo e ataques que non concluíron con tiros á portería, si miramos prácticamente que si o Tani acabou facendo 10 paradas e o Caselas anotou 11 goles, e que dá prácticamente unha eficacia do 50%, que é unha barbaridade para unha portería. Inicia xa esta segunda parte, xa todo por decidir, falta 30 minutos para saber quen é o equipo que vai a disputar a final, quen vai a optar a ascender de categoría. Atacando a Balomán Caselas, iniciando con unha defensa de momento tamén cerrada bastante atrás. O Pollo, primeiro lanzamento, o primeiro gol desta segunda parte, que iba a ser a Segadolo, que acabou a Antía. Primeiro gol de Antía tamén nesta segunda parte, anotou o último da primeira con suspense, e anota tamén este primeiro gol da segunda parte. Xa en acción defensiva o Balomán Caselas, atacando, neste caso cambio de posición, non miro a Sandra no xogo, que isto non estuvera, e primeiro lanzamento tamén María Len, sí, que non atopa o arco. Non ten a mesma eficacia desde fora que 9 metros, que foi espectacular o que conseguiu notar. 4 de 4. Sigue asumindo as accións de ataque Antía no caso do Caselas. Saíron aí danadas as dúas xogadoras dese choque. Pareceme que foi un impacto seguramente muslo contra muslo, e iso é moi doloroso. Remata a xogada cunha exclusión da xogadora defensiva Lara do Balomán Pollo Artai. Primeira exclusión desta segunda parte. Na primeira saldouse tamén con 4 exclusións por parte dos xogadores do Balomán Caselas e 2 do Pollo Artai. Esa primeira exclusión desta primeira parte. Ataque en superioridade, chega o balón hasta o extremo, lanza a Básina, vaiselle o balón. Lanzou moi forte ese lanzamento, pretendía facer unha vaselina, pero pasou por riba da portería e non consigue anotar Ana. Atacando Sa en inferioridade, Sa e Sandra no lateral dereito, que non estaba no primeiro ataque para xogar esta inferioridade, pero non vai a podero porque automáticamente en que entra en xogo, fanlle unha mixta e quédase en medio campo prácticamente con Aida sobre ela. Atento ao xogo, así consigue chegar o balón hasta a xogadora do extremo, hasta Antía, que xa anotara na primeira parte, e consigue anotar o seu primeiro gol tamén nesta reanudación do encontro. 1-1 nesta segunda parte. Ven o pase ahora, o pivote, ahora sí, Vaselina, que gol máis bonito que acaba de anotar Noelia ante esa recepción. Buscaron a fácil desde a primeira liña, recepcionou o balón, non tiña oposición, non tiña ningún defensor a Zorca, xirouse, mirou a saída de Tania e consigue anotar en Basina este gol, primeiro gol para desta segunda parte. E movéndose en ataque o Balomán Pollo, siguen coa defensa presionante sobre Sandra, que está detida no medio do campo. E acción invalidada, non sube este gol por falta técnica no ataque. Non conseguiu observar se foron pasos ou se hubo falta en ataque por parte do pivote na posición. Entrada forte, queda desenganchada a defensora e exclusión. Sanción disciplinaria. Neste caso, para María. Exclusión tamén agora. Segunda exclusión en moi pouco tempo para o equipo do Balomán Pollo. Antía o lanzamento de 7 metros e consigue anotar. Gol de Antía aí dende o punto de penalti, poñendo Caselas por diante novamente 14-13. Segundo gol de Antía nesta segunda parte, primeiro en 7 metros e outro en xogo.
Defensa moi presionante ahora, aproveitando a superioridade do Balonmán Caselas. Está facendo un 4-2, recuperan unha xogadora do Balonmán Pollo, pero aínda así siguen en inferioridade. Que ben, vaya paradón, ainda que saca 7 metros por ese contacto no lanzamento. A exclusión e ahora boa acción ofensiva de Antía, que cambiou de lado, está xogando no lateral dereito debido a esta defensa tan pesante que están facendo inferioridade. Acabou no outro lado e saca esta acción. Sandra, lanzamento 7 metros e consigue deter. Miriam, o gol de Sandra no reseite. Anotamos esa parada de Miriam e despois anotamos tamén o gol de Sandra. Atacando a Balonmán Caselas. Consigue irse. Casi. Aida consigue irse, pero non anota. Ahora sí, siguen co balón en ataque. Balonmán Caselas recupera, choca o balón hasta o extremo, lanza ese extremo e consigue, ahora sí, anotar Ana Álvarez, o primeiro gol no partido. O gol de Ana, poñendo 15-14 no electrónico, camiñando xa por enriba do minuto 4. Sandra dentro do centro, Lara no lateral esquerdo, Aroa no lateral dereito. Atacando esa defensa en inferioridade do Caselas. Ven un contra un de non dá o gol por válido, non dá o gol, non. Por pasos. Iniciando de novo o ataque dende a liña de golpe franco. Sandra pon o balón en xogo desde 9 metros, quedase na posición de pivote. Que ben, a finta de Aroa, pero aí estaba Miriam novamente poñendo a guinda o pastel con outra parada, pero sacando un novo 7 metros. Que ben Aroa con esa finta de brazos, leva repetindo todo o partido, pero neste caso fai un contra un directo de frente en estático e consigue sacar este 7 metros que vai a lanzar Antía, vai a intentar convertir a Antía. Finta, que mal, lanzou uno mal, foise o balón por fora da portería. Recuperan esas posicións defensivas o Balonmán Pollo Artai, atacando xa o Caselas en inferioridade. Como lle queda, como ya deixou que con fortuna, lástima para a defensa, pero gol para Zara. Conseguindo aí o gol Zara. Que fortuna tivo, quiso dar un pase ao seu compañero, o pase foi interceptado, casi cumplo, casi cae o balón nas mans, quedando franca xa para chegarse hasta 6 metros e lanzar sin oposición ninguna. Dous arriba Balonmán Caselas, que ven Lara outra vez, como cambia de dirección, que ben actúa nese cambio a punto forte. E con que potencia sae finalmente sempre, Moi forte. 16-15. Correndo Caselas, buscando un lanzamento moi precipitado de Ana. Que se queixa aí no chan de algún pequeno golpe. Sí, recupérase, empeza ahora. Vai correndo a recuperar a posición defensiva. Aroa, tiño espacio libre, balón Antía, gol Antía. Antía. Fíase máis da eficacia que leva Antía. Dous goles están nesta segunda parte, 4 no que levamos de partido. E máis intervindo en accións como anterior do penalti que tivo a favor o seu equipo. Atacando xa Balonmán Caselas, empate no marcador e tamén igualdade xa de xogadoras despois das últimas exclusións. Finta desde o extremo. Pasos. Doble. Acaba de notar falta técnica que siguen cometendo tamén os dous equipos. Pon en balón en xogo Tania. Intervindo pouco de momento nesta segunda parte, tampouco está Marina agora na porta do Pollo. É verdade, sí, bo cambio na portería, sí. Antía, o erro de pase. Vai a salir de feito Marina aí a recollelo. E Aroa en bote, iniciando a aproximación cara a defensa. Sigue en bote Aroa, balón Antía no lado dereito. Non se atreve no lanzamento, buscando un punto de apoio aí Antía. Topa novamente en Aroa. Aroa, balón cara ao lado esquerdo novamente. Lara cambiando, conseguindo outro gol Lara. Que ben está traballando Lara para o seu segundo gol. Moi ben nas accións, tanto saindo desde o seu punto, desde a súa posición no lateral esquerdo,
como desde o centro. Moi directa tamén, finta de brazo moi eficaz. Antía, balón para Aida. Hasta Chega o extremo. balón aí no extremo, lanzamento, día colexiada que non hai nada. Recupera o balón, Sandra. Indica a Pero colexiada queda que... ya a Casela, sí. El lanzamento de Iria que conseguiu parar Marina. Está aumentando a intensidade defensiva do Pollo. Empeza a verse contactos máis contundentes, tanto co pivote como cos xogadores que se acercan a zona de 7 metros. Uy, ahí esa Miriam. grapa que aplicaba Miriam. Non foi unha charla moi amistosa. Xogando xa o Balomán Caselas na primeira liña. Buscando ahí Susana, buscando esa... Sí, pero máis contundencia está vendo ahora, se ve claramente un cambio defensivo e tamén está vendo están en xogo pasivo, que ven agora. Que ben buscou esa penetración de Antía. colexiado, que non hai nada máis aí nesa penetración de Antía. O erro no lanzamento. Quedoulle o balón o equipo de Reisa Balonmán Poiartai. E opción Ataque xa. para o equipo deles para poñerse 2. Volve a esa defensa mixta sobre Sandra, que se queda no medio do campo coa defensora. Ahora sí consigue chegar o balón hasta o extremo. Boa parada ahora para Miriam tamén. Moi boa parada desde o extremo. Aroa Lara. tratando de domar aí o balón. Balón que recibe ahora Ainhoa no lado dereito. Nada, perde o balón. Casi consigue recuperar, pero non. O balón que se queda con él, Noelia. Subindo xa con poquinho de velocidade, Balomán Caselas, Antía. Quédase sin bote, quedouse tampouco sin orientación clara para dar un pase á compañeira, acabou cometendo pases. Novo erro técnico e pon o balón en xogo Sandra desde o seu propio campo para iniciar o ataque. Aroa no centro, Sandra no lateral dereito, pero xa se queda porque xa ten aquí sobre ela a Aida, que está facendo unha presión cada vez que está Sandra no xogo de ataque do Balomán Pollo. Saltana Natalia aí no lado dereito para tratar de conseguir un apoio máis na primeira línea. Acércase Sandra ahora aproveitando o golpe franco, recupera posición no 6-0 defensivo Aida. Ahora sí, vai outra vez a por Sandra. Lara, o cruce con Sandra, que ven aí a presión de Aida, pero saliu trastabillada aí en golpe franco Lara. E vai a iniciar, vai a buscar ese 2 para 2 Sandra. Buscando esa penetración que ven por detrás Aroa, balón habilitado Ahora extremo sí. que ven. Vaya paradón de outra vez de Miriam. Volve a ser protagonista do seu propio equipo. O tempo morto que solicita o adestrador do equipo de Caselas. Esperemos a escoitar o adestrador do Balomán Poiartai. Ahora que están con la mixta a Sandra. Estás con la mixta, aguanta un poquito más. Vale. Mixta está alejada y jugamos 5 contra 5, vale. Aprovechar los espacios sin miedo. Después. Estamos tendo aí problemas co inalámbrico. Vale, participamos todas, movemos balón. Después hay falta, pues ya nos colocamos y ya jugamos. Que ya Sandra, se acerca Sandra o lo que sea, nos colocamos normal. Vale. Venga, va, tías, hay que seguir. A todos parece que as instruccións no Pollo eran que ante esa mixta que traten de xogar un 5 contra 5 bastante aberto. Porque non están, é certo que non están aproveitando espacio. Está quedándose Sandra en medio campo cunha xogadora defensiva e o que están facendo os outros compañeros é prácticamente pecharse desde un extremo hasta un lateral. E o que teñen que facer, o que está indicando o adestrador agora é buscar máis anchura, buscar amplitude. A verdade é que coa eficacia que está tendo tanto Lara como Aroa no un contra un nas entradas, con máis espazos ainda tería máis eficacia. Balón en xogo xa. Superamos xa os 11 minutos desta segunda parte. En ataque o Balomán Caselas.
máis profundidade na defensiva tamén agora no Pollo. Hay precipitación parada. ese lanzamento de Noelia. Parada que ya notamos a Marina. Fíjate, xa temos aí a Aida facendo a presión sobre Sandra. Ahora sí están xogando con un poquinho máis de anchura. Acércase Sandra ahora a liña de 9 metros ante o golpe franco. Para iniciar ese ataque, tratar de romper. Ángela, balón para Lara. Nuevamente Aroa buscando esa finta. Que venga, finta de Aroa. ¡Qué golazo de Aroa! ¡Qué ven Aroa! Gol de Aroa Viéitez. Para poñer 16-18 no electrónico. Seu primeiro gol para todo o que está entrevindo no xogo. Golpe franco falta en ataque sí. Pivote. Falta en ataque, outra perda de balón do Balomán Caselas. Estaba facendo bloqueo de forma incorrecta. Pois oportunidade para o Pollo Artai para poñer a máxima diferencia no encontro de hoxe. Non foi nunca máis alá de 2 goles para un ou para outro equipo. Ven Aroa buscando 2 para 2, que ben buscaba esa penetración Aroa. Ven a defensa ahora do Caselas. Quedouse sen pase, indo desde o lateral dereito, sendo diestra. Despois dese impacto, a súa compañera entraba por seu lado esquerdo, non teña forma de darlle o balón. Sandra dando apoio a esa continuidade na primeira liña. Aroa combina co extremo. Recibindo aí Natalia. Buscando, Aroa nuevamente vai a buscar o 2 para 2, que ven habilitando cara ao pivote, non consigue domar o balón, ahora sí consigue coller o pivote do Artai ese balón. Ven Sandra buscando de extremo dereito, dio colexiado que non hai nada, o erro do lanzamento de Sandra, precipitación. Difícil desde el lanzar, o balón impactou así no pau, pero é moi difícil. Na posición na que estaba e na súa propia ubicación tamén, esa petente desequilibrada. Antía na penetración, que potencia ten Antía, entrou o balón pero estaba xogada invalidada por falta. Vai a poñer de novo o balón en movimento. Antía volve ao lateral dereito, con Aida no centro, máis presión agora na defensa do Balomán Pollo. Chega o balón hasta o extremo, ven o pase. Fantástica defensa, como están cambiando de puestos as xogadoras do Artai, como se están defendendo, como se están apoiando unhas ás outras. Sí, porque están facendo continuas disuasións, saindo a 9 metros, están indo a facer os dous esos apoios hasta o exterior. Aviso de pasivo, Aida co balón cara ao lado dereito. Ven buscando ese lanzamento, falta un ataque que veña sacou Lara aí. Quedouse como unha estatua na posición e deixou que hubiera un impacto. Clarísimo, recupera o balón Pollo e segunda ocasión, como decías, para irse de 3 goles no marcador, sería a máxima distancia que hubo hasta ahora. Estuvieron todas as diferencias entre 1 e 2 goles a favor de calquera dos equipos. E ahora está atacando, como está sendo habitual nesta segunda parte, un 5 contra 5 pola defensa que está facendo Aida sobre Sandra no medio campo, unha defensa impresionante. E ahora sí, chegando o balón hasta Natalia, golpe franco. Vai a poñer o balón en movimento Ángela nuevamente con Aroa, de colexiado que hai que... Sanción ao banquiño do Caselas. Cartón amarelo polas protestas do adestrador. Diciendo, poniendo balón en movimento, que ven Aroa nesa finta. Iniciando el extremo. Sí, quería asistir ahí a Natalia, non conseguiu unha mala vez Natalia, non contra un balón Aroa, que está sola, agora sí, outra parada novamente de Miriam. 13 paradas sale vai Miriam, Que ven o pase, como conseguiu domala, que ben tapou a porta, como pechou a porta Marina, como lle ofreceu a Canle, como lle pechou a porta, Volven as porteiras a ser protagonistas neste partido. O que solicita o tempo morto agora é o adestrador do Balomán Pollo Artai, Calvi, empezando xa os nervios a aparecer en outro equipo, Estamos no cuarto final deste partido e non podes deixar que o equipo se te vaya. Aquí evidentemente ten que o Pollo afinar este ataque para conseguir coller a máxima distancia e o Caselas ten que afinar tamén a defensa e o ataque para reducir esa distancia. Xa non hai que especular máis deixando tempos e deixando instruccións para o final. Hai que acercarse no marcador e hai que dar todo xa para que non se te escape esa final de mañán que te daría acceso objetivo co que chegan estes dous equipos de ascender á categoría superior.
Si un e outro equipo en busca desa plaza para a final de mañán. Mientras estamos vendo aí esas repeticións, esa última defensa, como forzou aí a falta en ataque Lara, nesa penetración que buscaba. Aí a temos, como plantou os pés. Sí, señor. Qué bonitos son os primeiros planos en balonmano. Acostumados a mirarlos dende a grada cando estés así nas repeticións, as cousas. Qué bonito, As cousas cambian e moito. Se o balonmán ao final é un deporte maravilloso, un deporte precioso. Claro que é. Un deporte noble no que aínda que un este nunha guerra, cando sona a chicharra todo remata, todo volve ao seu lugar. O contacto é moi bonito nos deportes desde a nobreza, como diste, desde sabendo que hasta onde podes chegar e non poñendo perigo nunca evidentemente a un compañeiro, teu rival. Atacándose o Balonmán Pollo Artai Reisa. Seguimos coa defensa presionante sobre Sanda, pero ahora non se queda en medio campo, sino que axuda un pouco máis as compañeiras, dando apoios ahora a continuidade na primeira liña. Ben Lara con potencia, balón ao extremo. Antía sola, golazo de Antía, poniendo a distancia máxima por primeira vez no electrónico. De máis 3, 16-19 para o Reisa Balonmán Pollo Artai. Moita eficacia, quitando os lanzamentos de 9 metros que anotaba María. Realmente, impacto durísimo na faciana da porteira despois de estar o tempo. Sí, día en la que está todo ben. Sí, menos mal. Pero aí, o que dicíamos, é o deporte noble, como se preocupa tamén aí ese lanzamento que saliu. Sí, a ver, sin apuntar obviamente a Antía. Lanzou completamente desequilibrada, o golpe franco estaba xa sinalado, a xogadora estaba orientada cara ao chan, soltou o brazo e impactou na faciana da porteira de Marina. Balón en xogo xa, todo ok, todo no seu sitio, movendo xa. Aida que ocupa na posición de centro no ataque, que venga agora o pase. Maravillosa esa acción de 2 para 2. Esa combinación entre Antía e Noelia. Como se habilitou o espacio aí Noelia, como lle habilitou o espacio tamén aí Antía. Maravillosa acción combinativa de 2 para 2. Esa primeira línea co pivote. Aroa, que ven un contra un de Aroa, gol de Aroa. Segundo gol de Aroa. Con finta tamén, finta de brazo, acercándose de forma frontal directa a súa defensora. E saía polo punto dele no último momento. Antía, vaya violencia no lanzamento de Antía que peta no pau. Atacando xa o Pollo, 17-20, marca gana no marcador o Balonmán Pollo Artai. Sigue coa defensa esa presionante medio campo, outra vez Baixe. Aroa, moi ben esa penetración. A parada agora é de Miriam. Nova parada da porteira do Caselas. Producen os cambios que ven aí como saleu do banco a defensora de Artai. E mira, Miriam aplicándolle aí a grapa a Aida para poñer a cada un das súas compañeras no seu sitio. Non consigue reducir a distancia o Caselas, a ver si en este ataque. Balón a esquina e o balón por fora nese lanzamento de Zara. Lanzamento alto desde o extremo esquerdo. Non consigue recortar distancias a pesar destes ataques e chegar a posicións de lanzamento con certa claridade. Cambia no ataque do Pollo, volve María a posición de lateral esquerdo. E Sandra sigue no centro. Sin intervir no xogo pola presión que hai. Pase que ben Miriam, como se desplazou Miriam por detrás da defensa, sacando un novo penalti a prol do Reisa Balonmán Pollo Artai. O empurrón foi claro pola espalda e quen vai coller o balón? Pois María Alén, 5 de 5 ata agora. Vai novamente María, outro gol de María, sexto gol de María. O 6 dende a liña de 7 metros, eficacia total. Importante tamén a anotadora. E agora entrando un poquinho as prisas o Caselas, 4 abaixo. Sí, cada vez queda menos tempo, estamos a 11 minutos e a distancia vai aumentando. Vai desaparecendo a igualdade que hubo en todo o partido. Erro no pase. Recupera o balón o Pollo. Queda o balón a Balonmán Pollo Artai. A poñer o balón en momento de novo o equipo de
Empresas. Da Ría de Pontevedra, ahí está. Sí, señor. Sigue esa defensa mixta. Ángela, María Len. Con balón buscando esa acción de 2 para 2, sí. Buscaba en exceso ahí a Miriam y quedouse sin apoyo. Venga, defensa que cerrou aí. Había 3 xogadoras cerrando o pivote. Subida rápida ahora, vai sello o balón. Escapouse o balón, sí. Perdido Caselas. Intentou ese golpeo final lanzándose, pero xa fixera o último apoyo pisando a liña, pisando a área de 6 metros, invalidase este gol, por lo tanto, perde unha nova ocasión para recortar distancias o Balonmán Caselas. Cada vez menos tempo, 10 minutos xa, atacando só o Lomón Pollo Artai, con Aroa e María ocupando as posicións centrais. O erro no lanzamento de María, digo que le xa de que non hai nada. Que continúe Xogo. Antía dende o lado dereito. Que ven aí a defensa ahora da outra Antía, dado Artai. Tratando de trabar aí a Alba. Iniciando un novo ataque o equipo de Caselas. Alba, Aida, Antía nesa primeira línea. Antía que quen recibe, buscando xa encarar a defensora do Pollo. Boa defensa aí, boa parada outra vez de Marina de Alfonso. Están dependendo en exceso das accións de Antía, Hoy que ven a defensa ahora de Sandra. Quedouse plantada, mirou a trayectoria, iba directa, quedouse. Pues que perderon o balón. Sí. Non está o tempo detido en ningún momento, deixáronse as xogadoras do Pollo. E o balón vai a ser para o Caselas. Debería ser. Sí, de feito daño o balón ao Caselas, que foi o que sabió Pois o dunha acción de colexiado. recuperación de falta en ataque, quedáronse todas pensando que pasaba aquí. Había unha xogadora que tiña que ser atendida ao Balonmán Caselas, non miro ben quen é, non sei se é Alba, ¿no? Lateral esquerdo de Alba. O balón seguía en xogo. Desatenderon un poquinho a atención. Estuvo moi hábil a xogadora Caselas, que foi a por ese balón, quedouse con él e recuperaron a posesión. Tempo detido ahora, tratando de recuperar a Alba, que do ese desimpacto que tuvo contra Sandra. Parece que teñe que cambiala. Sí. Está queixándose do golpe, do impacto que tivo Alba contra Sandra. Parece que aquí, entre o tempo que levamos ese impacto, fai falta un poquinho de aire. Pois acción de ataque recuperada por o Balonmán Caselas, que tenen que aproveitala porque a distancia vai incrementándose, o tempo vai diminuindo e necesitan xa empezar a anotar, empezar a recortar distancias. Xogando ahora Susana no lateral dereito, lateral esquerdo, perdón. Manténdose. Doble pivote agora. Sí, doble pivote, estaba dicindo que houve un cambio. Que en acción 2 contra 2, non consigue recuperar, coller o balón. Aí non, Morais, aí non conseguiu domar ese balón. Nesa boa acción de 2 para 2 do equipo de Caselas. Cambian a Sandra no ataque para que haxa un ataque posicional con todas. Ainda así mantén a defensa presionante. Eu creo que está xogando moi cómodo o Artai con esta defensa. Non está resultando eficaz para o Caselas. Si é certo que o tempo ao principio había pouca continuidade, se cerraban moitos xogadores, pero ahora miro o Pollo cómodo. Ángela, ven aí a defensa ahora de Antía sobre Ángela. Miriam poniendo balón en movimento. María, que ven sí. Lara con espacio, gol de Lara. Bo gol de Lara, quinto gol de Lara Castro. Terceiro nesta segunda parte, se levaba sin intervir tamén no xogo de ataque un tempo. Ven ahora Antía. Pasa por Antía, todo o xogo de ataque do Balonmán Caselas, ven todo do lateral dereito. Que ven ahora finta, chega o balón hasta o extremo, consigue ahora sí lanzar, pero detén. Nova parada de Marina. Terceira parada, teño anotada. E vai a iniciar a opción de irse con outro goliño máis o Pollo Artai. Aroa, Lara e María, primeira liña. Chega o balón hasta o extremo, hasta Antíaga. E si consigue anotar. O golazo de Antía novamente, poniendo terra de por medio. 4 goles levan nesta segunda parte desde esa posición do extremo dereito. E si que isto xa empeza rápido ahora Sogo e ahora si ven
Moi ben Noelia. Recibe o balón, Sírase na posición de 7 metros, aproveita a súa envergadura, defensora que ten por detrás non pode facer nada e consiga anotar, pero está collendo distancia o Pollo Artai. 5 goles neste momento a pouco menos de 7 minutos. Máxima distancia no marcador tamén. En Lara con Aroa. Lara nuevamente se cruce longo y aviso de pasivo, sí. Recibiendo Lara ahí. Antía, defensa. Bien presionada por Antía. Pero vaya puñero de nuevo balón un momento. Lara buscando esa finta, bien defendida por Antía. Quedan 2 pases, indica o colegiado. Ahí puñero rápida tendrá que ser. Sí. Sacar y lanzar. Miriam, María Len levanta ese balón alto. Arriba de María. Muy alto. Non quedaba máis remedio. Bueno, había un pase máis, pero se tiene que ser un lanzamento rápido. A ver se ahora consigue Balomán Caselas un ataque con eficacia e consigue tamén acercarse no marca. No anotador, si llega o balón hasta Noelia, outra vez o gol de Noelia. Que aquí está poniendo coraxe ahora o equipo para mantela aí no marcador. Mais 4 para Reisa Balomán Pollo Artai. 2 últimos goles dela. A ver si se dan conta tamén no ataque do Balomán Caselas, que está vendo certa... Hai espacios, está sendo bastante aberta ahora a defensa e se chega o balón en condicións a María consiguen recuperar distancia no marcador. Aroa buscando 2 para 2, aí ben defendido. Neste caso a finta conseguida polo seu punto débil non era eficaz, tiña aí a Miriam a súa compañera tropezaron. María con Aroa recibiendo Lara nuevamente. Aroa dende o centro. Ven ese deslizamento de Miriam. Boa parada ahora. Moi boa parada. Boa parada, sí, señor de Ainhoa, a súa primeira intervención. Atacando Sá, Balomán Caselas. Desde o lateral dereito. Aida, chega balón hasta o extremo. Ahora sí, Antía desde o extremo consigue deter. Está puesto en el marcador. Consigue deter tamén. Aí. Parada de Marina. Golpe franco. Sigue o balón en posesión do Balomán Caselas. Vai a poñer en xogo Noelia, que estaba detendo aí de todo coas defensoras. Tratan de buscar un pase o pivote, non consiguen chegar ao balón. Ahora sí vai haber sanción disciplinaria a defensa do Balomán Pollo Artai por os agarróns sobre Noelia. 2 minutos para Miriam. Para Miriam, que esta é a segunda exclusión que ten o Pollo Artai nesta segunda parte. Acción de xogo con superioridade, a ver si consiguen aproveitar o equipo de Caselas para reducir distancia. Balón hoy o erro aí de Antía na recepción e máis o pase difícil. E vamos a darlle o mérito. Quero notar esa disosión que fixo a xogadora do Pollo Artai, Elizabeth, que impediu o pase desde o lateral dereito ao centro. Cambiou a opción de pase e foi pouco preciso recuperando o balón. Ahora sí, atacando Pollo Artai. Sandra con velocidade, consigue chegar a 6 metros. Para o tempo. 2 minutos. Indica colexiada por golpe. Na faciana, sí, de Noelia. Primeira exclusión de Noelia. No que levamos de partido. El lanzamento a 7 metros que vai a artilleira do Pollo. María, que xa anotou un lanzamento de 7 metros nesa segunda parte. Preparada para o lanzamento, neste caso con Ainhoa enfrente. Final os colexiados. Ai, pois erro. Primeiro erro que ya notamos. O pau de María Lena, primeiro erro de penalti. Saca con velocidade. Ainhoa, no. Aida Antía, vaya para dónde Marina. E outra conseguiu ese rexeite, outra ocasión e o gol agora ha sido Balomán Caselas poñéndose a 3, menos de 3 minutos para chegar ao final. Imposible non o teñen, difícil, pero imposible non o é.
Ainda que están coa xogadora menos, teñen que poñer... No, están en igualdade. Están os dous equipos cunha xogadora menos, 5 contra 5. Antía consigue deter ahora o balón. Unha parada de Ainhoa. Ainhoa. Pois ocasión para o Caselas, sí. Ocasión do Caselas para poñerse a 2. E poñerlle o medo no corpo o equipo de Pollo. Buscando aí esa reviravolta Lorena. Emparada por Lara. Aida, Susana. En acción de 1 contra 1. Susana quere entrar. Y que hay falta. Pedían pasos de un lado. Non se do conta que tiña defensora dentro da área. Si fai acción de lanzamento hacia ela, como mínimo xa tiña 7 metros. Aida, cambio de dirección. Al lado de extremo. Antía e a parada de Marina. 6 paradas levas a tempo morto. Tempo morto que solicita o adestrador do Balonmán Pollo Artai para tratar de aplacar nervios e tratar de afianzar esa distancia de +3 cando quedan menos de 2 minutiños, Calvin? Sí, nesta acción de ataque, neste lanzamento de Antía, creo que iban gran parte das posibilidades que tiña o Caselas para acercarse no marcador, Pois eran 2 goles. Acción defensiva agora, meterlle o medo. Son 3 con balón para o Pollo Artai. As instruccións creo que ahora van a ser claras dos adestradores. Por parte do Caselas, fortaleza defensiva, pernas, apoyos, bastante disuasión para conseguir interceptar o balón, cortalo ou provocar un erro no pase. Está a favor do Caselas as últimas intervencións da porteira, de Ainhoa, que sobre todo conseguiu coller un balón a Ainhoa, que tiña moitísima eficacia, a Antía, que estaba tendo moitísima eficacia deste extremo dereito, levaba 4 goles nesta segunda parte, asumindo gran parte do peso do ofensivo do seu equipo. Vais a poner un balón en xogo, falando as xogadoras do Artai, do Pollo Artai, indicando as posicións, diciéndolle Sandra onde teñen que situarse cada unha delas. Evidentemente van a esperar unha defensa impresionante, vai a ter que haber moitísima mobilidade. Sí que dalle tempo todavía para recuperar a xogadora excluída o Caselas. Superioridade do equipo de Pollo. Pedindo calma aí Sandra dende o centro, tomando o seu tempo, que recorran os segundos para afianzar esa distancia. Sandra con Lara, ven a 1 contra 1 e vaya parada outra vez de Ainhoa. Protagonista nesta parte final, Ainhoa. Poqueño lento ahora para sacar o balón. Ahora sí, consigue hasta Aida, consigue chegar a 6 metros. Dio Colexiado que non hai nada nesa penetración de Aida. Balón para o Pollo Artai. Pois pouco máis de 1 minuto. Seguimos como estamos, 3 goles arriba para o Balonmán Pollo Artai, con balón en posesión. Ahora xa o adestrador indica que presionen un poquinho máis, que traten de interceptar balóns. Lento de momento o ataque do Artai, non hai movimentos. Ahora sí Sandra empeza a cambio de ritmo. Recibe o balón Lara, balón cara a Ángela, queda o balón Aroa, pero dio Colexiado para uno. Por un golpe franco, caen os segundiños, vai a pasar o Pollo, Sí, está claro. Menos de 40 segundos, Aroa con Antía. Hai aviso de pasivo, Sandra para Ángela, ven a defensa aí do Caselas. Caen os segundos a prol do están en pasivos. Reisa Balonmán Pollo Artai, que vai a conseguir o pasaporte para a final de mañanas. Recordamos, 6 da tarde, o gol de Sandra, novamente. Segundo gol na segunda parte. Rapidez ahora, 4 goles arriba, pero pouco que facer. Antía consigue anotar. Antía 21-24. Menos de 10 segundos. Vai a rematar aquí xa o partido. Vai a levar o pasaporte o equipo do Artai. E aí está celebrando o equipo de Reisa Balonmán Pollo Artai na pista o pase a final de mañán. Teríamos que pensar que foi unha semifinal contra pronóstico, se temos en conta que pasou na liga regular. Pois sí, un Caselas que se clasificou de segundo. Moitas veces estos son movimentos de ascenso, sobre todo pois en canto a rachas, non? Porque si non recordo mal, creo que o Artai encadenou moi ben os finales.
perdeu un solo partido dos 5 últimos, mentras o Caselas perdera 2 dos 5 derradeiros partidos. E moitas veces esas sensacións son as que se levan a pista. En os 3 enfrontamentos directos que hubo en toda a temporada entre dous equipos, xusto o Pollo foi a ganar o importante, porque empataron un na liga regular e o outro ganou o Caselas, e xusto no, vamos a decir que no momento importante o Caselas sigue coa racha que decías tú de como remoteou temporada, levouse esta victoria e o pase a final, coas posibilidades de ascenso para este equipo. Pois efectivamente hai o 21-24 que campea no electrónico do Pablo Herbello. Van aí a recibir o saúdo das súas parroquias un e outro equipo. Recordamos en pouquiño, dentro dun Sintres 12:30, comeza a segunda das semifinais desta Final Four de categoría femenina en segunda autonómica. Recordamos, vais a enfrentar o 6 de Alcoia con Indupor Balomán Porriño. 12:30 tamén aquí na canle de YouTube da Federación Galega de Balonmán. Aí recibindo as derradeiras verbas un e outro equipo formando na pista. Van a recibir o aplauso de uns e outros. Todo preparado no 40/20. Vamos a esperar tamén a agardar a que Katy tamén consiga protagonistas para as entrevistas. E aí están celebrando aí o Artai a victoria mentre estamos mirando as repeticións da segunda parte. E aí o dito, moitas as rapazas seguintes, o seguinte partido preparándose. Aí recordamos o 6 do Nadalco Balomán Porriño recibindo aplauso un e outro equipo. Y en breves vai a recoller protagonistas Katy para poder facer as entrevistas de rigor. Pois Calvi, un partido, a verdad que intenso, que non se resolveu hasta os derradeiros minutos. Moi igualado. Destacable a nivel individual as porteiras. Tania, ao primeiro tempo espectacular con 10 paradas, acabou acercándose, incluso superando Miriam. É certo que Miriam xogou as dúas partes, Ainhoa xogou tamén os últimos minutos, pero tamén acabou Miriam por riba das 10 paradas en total. En canto ás anotadoras, o Caselas ten, todo peso anotador entre dúas xogadoras, Antía González, que se foi con 7 goles, Noelia pivote con 8 goles, e por parte do Pollo Artai máis repartido María, sobre todo polos lanzamentos de 7 metros, que acabou con 6 goles, todos deles desde a posición de 7 metros, e despois tanto Antía con 6 e Sandra con 5 goles, bastante máis repartidos. Soaron tamén, ou anotaron 1, 2, 3, 6, 5 xogadoras do Balomán Pollo Artai foron anotadoras, mentres que por parte do Caselas tamén anotaron 1, 2, 3, 4, 5, 6, pois hasta empate nisto tamén. Sí, foi que vamos, a igualdade total. Igualdade en todo. Se quitamos prácticamente os últimos 12 minutos desta segunda parte, xa non me quedaría por contar, creo que incluso estas exclusións na segunda parte creo que foron tamén 2 para cada equipo. Na primeira sí que hubo unha laxeira ventaxa en exclusións por parte do Caselas, pero vamos, igualdade, xa temos aí na pista preparada para a entrevista con unha das xogadoras. Sí, xa temos aí a Katy recollendo protagonismo, efectivamente están agardando que protagonista no ataque polos seus 5 goles, pero sobre todo pola iniciativa que tiña sempre, era coller balón, unha xogadora moi vertical, e indo continuamente a buscar o contacto, buscar a finta,
ven ou pase ou lanzamento. Sacou moitos lanzamentos tamén de 7 metros, as accións de esta xogadora. Foi de Lara. Para min no ataque foi do máis determinante, a que tiña as ideas bastante máis claras no equipo. Sí, sí. Nesas accións individuais de desequilibrio. En acción de xogo, sí. En lanzamentos a directo, tal vez Antía desde o extremo dereito seguramente sí foi máis eficaz, pero por intervención en xogo e por claridade sí que foi protagonista. Acércanse a zona de entrevistas. Katy preparada para esa entrevista a Lara. Katy, damos este paso. Bueno, ao final do partido estou aquí con Lara Castro, xogadora dos Reis a balonmán Pollo Artai. Bueno, a ver, contame, porque primeiro de todo, Lara, noraboa, o sea, equipo de novo de creación de cero, Final Four, final de Final Four. Sí, o sea, nosotros tampoco nos lo creemos. Empezamos un equipo de cero, de gente parada, gente que llevaba muchísimo tiempo sin jugar, y a la vista está que al final la conexión es lo que cuenta para estas cosas. Yo estoy que no me lo creo tampoco. Pois nada, Lara, o que sí, un partido nunha primeira parte moi intensa e moi igualada, porque un resultado moi asustado ao descanso. Nada, contanos sensacións deste partidazo. Veníamos nerviosísimas porque en la liga vinimos con un empate y con una derrota en su casa, y nosotras es que jugando fuera somos un flan, no tenemos ni idea, o sea, nos cuesta muchísimo, y la verdad que la dinámica de juego nos ayudó un montón, las paradas de nuestra portera al principio del partido y todo, la verdad que nos enchufó muchísimo, y lo que siguió rodó solo, o sea, al final fluimos, fue lo único que hicimos. Pois nada, Lara, agora a esperar rival que sairá desta segunda semifinal de segunda autonómica feminina. E bueno, se queres, deixo o micro, algo para túas compañeiras e cerramos. ¡Chicas! ¡Tengo el micro! ¡A la final, vamos! Comezamos agora a segunda semifinal senior feminina.